Ola, moi boas tardes a todos e a todas. Imos comenzar a sesión ordinaria deste mes de decembro, é o último pleno ordinario do ano. Imos comenzar, creo que temos unha acta que corresponde a un pleno extraordinario do 13 do 11. A verdade é que estes meses últimos houve varios plenos extraordinarios e aínda non se dispón da acta ordinaria do mes anterior, que é onde nos guiamos un pouco para o que son as preguntas e os rogos. Así que pasamos a votar esta acta extraordinaria, non? Que é do 13 do 11 de 2017, do pleno extraordinario. Non sei se tendes algo que dicir. Ben, seguiríamos dando conta das resolucións da Alcaldía do mes de novembro e acta da Xunta de Goberno Local do 27 de 11 de 2017. Despois dase conta tamén, vaise votar a compatibilidade do traballo realizado no Concello de Rianxo co traballo realizado na empresa Juan Martínez Blanco da auxiliar administrativa. Está aquí o expediente, creo que se abordou nunha comisión informativa, non? Entón, a solicitude solicitou na auxiliar administrativa. Visto o expediente os informes é que a súa solicitude non supón en ningún caso a modificación da xornada de traballo nin horario do posto de traballo no Concello de Rianxo, mentras evidentemente se cumpra estas prestacións diante do horario do Concello e do seu traballo, non se observaba inconveniente para isto. Si que tamén entendo que hai que non se computan evidentemente os traballos, os servizos presentados nese segundo posto, non se computan nin efectos de trienios nin de dereitos, e as pagas extraordinarias e prestacións de carácter familiar só polo posto principal. Visto o informe, traese porque é necesario votala. Entón abro unha rolda de intervencións. Se queredes dicir algo, Rianxo, en común. Pois nada, pouco que aportar, non? Sobre a compatibilidade do noso grupo vai apoiar a proposta do Goberno, xa que entendemos que cumpre os requisitos xurídicos establecidos pola lei, e aparte, pois o contrato é de un período bastante corto, así que entendemos que tampouco sería un pouco injusto, non, pola nosa parte. De acordo. Voceira do PSOE? Nos, en principio, se a lei o permite e non vai a afectar nada no desenvolvemento do traballo que vai a realizar no Concello, pois tenemos que aprobarlo. Ben, Partido Popular? Gracias, apoiamos a proposta. Ben, pois visto un pouco que formulamos, votos en contra, non hai abstencións, votos a favor, aprobaríase por unanimidade. E pasamos a debater a moción, primeira urxencia, contra a subida de peaxes na P9, na autoestrada do Atlántico. Defendemos primeira urxencia e logo a propia moción. Entón, voceira do BNG que defenda a urxencia primeiro. Sí, posto que o Ministerio de Fomento acaba de autorizar a Audasa unha subida extraordinaria durante os próximos 3 anos do 3,1% en todos os tramos da AP9, e que nos parece que é exagerado, pois representa o dobre do IPC. Moitas gracias. Ben, pasamos entón a debater votos a favor da urxencia.
pasamos a defendela, entón. Ben, como dixen, a privatización da P9 no 2003 está a significar grandes incrementos das peaxes nunha infraestructura que está en mans de un fondo especulativo norteamericano e que goza xa dunha amplia concesión ata o ano 2048, baixo o goberno do PP presidido por Aznar. Unha explotación que otorga grandes beneficios económicos nunha infraestructura que xa está amortizada, como demostran os multimillonarios beneficios da empresa concesionaria. Beneficios que en ningún caso repercuten na mellora do servicio, pois non mellora a iluminación, nin o asfaltado en moitos tramos, redúcese drásticamente o personal das cabiñas de pago, resístanse colas en horas e períodos estivais ou datas sinaladas sin que se adopten ningún tipo de medidas. O BNG leva xa demandando dende fai anos que se tomen medidas para que a AP9 sexa unha vía de comunicación galega e de competencia do goberno galego e de acceso gratuito para todos os galegos e galegas. Nomeadamente, o BNG presentou iniciativas tanto no Parlamento de Galicia como no Congreso dos Deputados para demandar, entre outras medidas, a súa transferencia á Xunta de Galicia e que se supriman así as peaxes. A AP9 abrangue unha parte moi importante do territorio galego. Ao conectar toda a franxa atlántica, 4 de cada 7 cidades galegas dependen do goberno do Estado. Perdón, toda a franxa atlántica depende desa AP9, depende do Estado, que mantén peaxes que son desorbitadas para as persoas con menos recursos e lastran tamén así o desenvolvemento de sectores estratégicos económicos galegos. Con todos estes precedentes, é necesario que a Xunta de Galicia deixe de mirar para outro lado e asuma as demandas da cidadanía galega. Precisa xa a supresión das peaxes, mellora nas autoestradas e que remate a explotación da privatización da AP9, que se converta dunha vez por todas nunha autoestrada pública gratuita e de titularidade galega. O ano pasado aprobouse por lei orgánica e por unanimidade das forzas políticas a proposición de lei para a transferencia desta titularidade e foi remitida ao Congreso para a súa tramitación. Nós aspiramos a que desde Galiza se tome o control destas autoestradas para rematar así coas súas deficiencias e máis coas deficiencias nas súas xestións e nas tarifas que teñen incrementos constantes e mesmo que sexa empregada pois como obxecto especulativo por grandes fondos como de inversión dados os altos beneficios que xenera esta autopista e que sufrimos todos os usuarios e usuarias. Tamén xa foi iniciativa do BNG no Parlamento Galego para instar a Xunta de Galicia a que demandara do Goberno do Estado a supresión desta peaxe no treito da AP9 en Vigo e Rande. E por todo isto que o BNG trae estes seguintes acordos e que serían manifestar o rexeitamento á subida das peaxes, instando á Xunta de Galicia a que demande esa supresión, instar á Xunta de Galicia que cumpla con eses acordos do Parlamento Galego e que demande ao Goberno do Estado o que se lle pideu, que foi a transferencia da AP9 á Administración Galega e tamén, o que dixen antes, a supresión da peaxe no treito AP9 Vigo-Rande. E un tercer punto sería trasladar ao presidente o presente acordo aos grupos parlamentarios do Parlamento de Galicia, á Xunta de Galiza e tamén ao presidente do Goberno do Estado. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro de Anxo en Común. Pois, nós creemos que é unha reclamación histórica onde as competencias desta autoestrada deben de recaer sobre o goberno autonómico e vamos a apoiar firmemente esta proposta e todos os seus puntos, así como levan feitos nos compañeiros xa na anterior legislatura no Grupo AGE, como tamén pode ser no Estado español os compañeiros de Mare. Mais nada, gracias. De acordo.
Partido Socialista. Gracias. Nós tamén, porque nos parece un investimento e unha infraestructura moi importante para o desenrolo de Galicia e que, xa que está amortizada, pois que podría ser transferida perfectamente e, ademais, pensar que se realmente tivera problemas ou perdas, habíamos de ter que recuperala, entonces recuperémosla xa para que podamos disfrutar todos dela. Nada máis. Gracias. Partido Popular. Gracias. A mí me gustaría saber por qué mudaron ahora de opinión respecto ao ano 2007, posiblemente mo explique, pero bueno, tamén me gustaría que o aclarasen vostedes. A nós tampouco nos gustan as peaxes, a todos nos gustarían que as autoestradas fosen gratuitas, pero con demagoxia, confusión e política cortoplacista partidista, como as que demostra o BNG con esta moción, non se vai acabar. Esquecen vostedes que a suba das peaxes das que estamos a falar hoxe é consecuencia directa dun acordo asinado polo goberno do señor Rodríguez Zapatero para financiar as obras de ampliación da autoestrada que se están levando a cabo tanto na área de Vigo como en Santiago, para garantir a capacidade, a fluidez, a funcionalidade e a seguridade viaria. A suba das tarifas das peaxes ven derivada do acordo asinado entre o ministro José Blanco e a concesionaria da autoestrada nos últimos momentos do goberno de Zapatero. Foi un goberno socialista, o goberno co que vostedes foron socios en Galicia e que apoiaban en Madrid, quen decideu que a ampliación da AP9 a realizase a concesionaria e a pagasen os galegos a través dunha suba das peaxes. É unha decisión blindada nun Real Decreto e publicada no Boletín Oficial do Estado o día 24 de novembro do ano 11. Un Real Decreto que na súa cláusula sexta autoriza un incremento extraordinario das tarifas nos percorridos con pago directo polos usuarios da AP9 en todos os tramos do 1% anual acumulativo durante 20 anos. As peaxes tamén subían durante os anos do bipartito e ninguén decía nada. Vostedes agora manteñen esta postura contraria á subida das peaxes, pero cando o goberno da Xunta e do Estado era socialista, os incrementos eran os mesmos aos que vostedes votaban en contra das transferencias da autoestrada. No ano 2009, tarifa aprobada en 2008, máis o 4,49%. No ano 2008, máis o 2,23%. No ano 2007, máis o 3,73%. En conxunto, do ano 2005 ao 2009, a peaxe da autoestrada subiu un 14,19%. Recórdolles que gobernaban nun bipartito en Galicia. Pero vostedes antes calaban, votaban en contra da transferencia e pagaban 7 millóns de euros autonómicos para a bonificación da peaxe estatal. Respecto á posibilidade de que Fomento asuma investimento da ampliación da AP9, agora que as obras xa están prácticamente executadas, agora que xa pasaron 6 anos dende que o seu ministro Blanco decidire asinar a pagalas no medio do incremento do peaxe, agora que a capacidade de investimento das infraestructuras do goberno central é a terceira parte do que tiña o goberno socialista. 7.540 millóns de euros en 2017 e 21.240 millóns de euros no ano 2010. Se o ministro Blanco acudiu a este sistema cando tiña 3 veces máis de orzamento, agora non pidan que o goberno popular o arranxe tendo 3 veces menos. Tamén vostedes veñen demandando a supresión da peaxe da AP9, o que queren decir e facer é ruído para sacar rédito político. E trata de confundir e enganar a cidadanía, igualando a transferencia da AP9 con gratuitidade total e absoluta da peaxe, cando saben que iso non é así, porque hai responsabilidades patrimoniais que hai que cumprir. E o que defendemos desde este grupo é tamén o que ven defendendo o goberno da Xunta, é que non se pode pagar centos de miles de millóns de euros públicos a unha empresa privada. Hai que ser coherentes. Por iso este grupo sempre defendemos e defenderemos que a autoestrada debe ser galega. Somos os que máis queremos que a autoestrada sexa galega. Sabemos que o goberno galego seguirá demandando nos foros adecuados esa transferencia e a continuará traballando para acadala. Pero que non se lle pode é mentir á cidadanía dicindo que por ser galega a autoestrada será gratuita. Unha transferencia da que vostedes, cando gobernaban cos seus socios de goberno do PSOE, non querían. Ou iso parece, porque o goberno bipartito votou en contra dunha proposición non de lei presentada polo Partido Popular no Parlamento de Galego no ano 2007, na que se pedía esa transferencia para Galicia. Nós estamos seguros de que o goberno galego continuará co seu traballo para que esa autoestrada sexa galega e para garantir unha xestión máis apegada ao territorio, porque sempre defendemos e defenderemos estar sobre o terreo que permita velar máis directamente polo correcto funcionamento da infraestrutura.
Nós non mudamos de criterio, non somos como outros que votaban contra unha iniciativa ao respecto da transferencia da AP9 e calan cando están no goberno. E logo, cando están na oposición, dedícanse a criticar e facer ruído. Por lo tanto, para concluir, temos conseguido máis que nunca na historia, porque o goberno galego logrou librarse da obriga asumida por vostedes cando estaban no goberno bipartito da Xunta e polo goberno de Zapatero de pagar con diñeiro dos galegos cada ano 7 millóns de euros en bonificacións dunha autoestrada titularidade do Estado. O que supón un aforro global de 400 millóns de euros ata o fin da concesión. Isto significa que nos orzamentos da Xunta do ano 2018 haberá 7 millóns de euros máis ao ano para impulsar novos proxectos como vías de alta capacidade libres de peaxe, que é polo que se está a apostar no goberno galego, que en plena crise económica puxo en marcha máis de 200 km de vías de altas prestacións libres de peaxe. Por parte do Partido Popular, máis nada, moitas gracias. Gracias. Ben, esta é unha moción que eu creo, aos que temos así certa idade, traballo político, que eu creo que levamos anos e anos presentando, e sempre cos mesmos presupostos. A AP9, no seu primeiro momento, chamouse a navallada na nosa terra, por certo, que sempre se lle atribuiu o BNG, non foi o BNG quen alcumou ese nome de navallada, foi Ceferino Díaz, parlamentario do PSOE, foi quen alcumou ese nome, non? Considerando de que non era apropiada e de que dividía en dous o país e, bueno, algunhas outras circunstancias. O certo é que, desde entón, o BNG sempre ven defendendo o mesmo. Non vale votar como fai o calamar a tinta, que parece que todos facemos o mesmo, e o tripartito, e Zapatero. Mira, hai un feito incuestionable, é que, cando empezou a dar beneficios esta autopista, esta autoestrada, gobernaba Aznar, e a medida que tomou foi darlle 30 anos máis. En vez de rematar o ano que ven, 2018, como estaba previsto, regaláronselle a empresa 30 anos máis. A peaxe dura 30 anos máis porque se lle ampliou 30 anos a concesión á empresa. Por tanto, moitos dos que estamos aquí, magoadamente, non vamos ver a supresión desa peaxe, non? Dentro de 30 anos. E é unha mágoa porque a día de hoxe dame igual as decisións que as tomara, a única alternativa que hai de viaxar dunha maneira máis ou menos cómoda entre norte e sur do país, entre Ferrol e Vigo, é ou pasas por Caixa ou entras nunha auténtica vía urbana como é a antigua Nacional 550. E moi pouco se ten feito por isto. Por iso, cando estaba a punto de caramelo, digo, remataría o ano que ven a concesión, a medida de regalar para facer caixa para o Estado, tomou un goberno do Partido Popular. E aí é clave ese momento onde se amplía a concesión 30 anos máis, até o ano 2048. E esa é unha data clave. E naquela non hai nin falar de Zapatero ou no tripartito que aínda non estaba ou deixaba de estar. É unha data fundamental para que durante 30 anos máis haxe que pagar máis peaxe, menos peaxe. O que toque, que pague algo o Estado, que non o pague, que haxe que devolverlo, que haxe que facer. A medida tremendamente negativa tomouse durante un goberno de Aznar. E ano, creo que estamos falando do ano 2003. Eu xa non recordo moi ben as datas. Non? Entón, por tanto, aí tomase unha medida porque naquele momento necesitaba facer caixa o goberno do Estado e se lle ocurre isto. Falamos de precedentes, falamos de alternativas. Aínda estes días, ou hai uns poucos meses, víase na prensa como o goberno do Estado vai rescatar con cartos públicos, con millóns, con miles de millóns de euros, vai rescatar autopistas que se están facendo en Madrid. Esas vai a rescatar porque non dan diñeiro a empresa privada e, polo tanto, aí sí que pode meter diñeiro público, aí sí que as podemos retomar, aí sí que se poden recoller, non hai problema, hai que pagarlle as empresas. Detrás de todo isto sempre ven a mesma sospeita, e é que poida haber alguén no goberno de España, no goberno do Estado, que acabe meténdose dentro desta empresa, a xestionala. Non me estrenaría ver en Audasa antigos ministros, antigos conselleiros ou antigos directivos do sino que sexa. Mal feito está por uns ou por outros. Ahora, que a cidadanía galega teña que soportar
este regalo que se lle fai unha empresa que, por certo, agora empezou sendo unha empresa española, agora é unha empresa xa hasta de fondos que chaman buitres ou fondos antigo itinere americanos que a comprou tamén, ou un capital que ten nome de inversión estadounidense que se chama capital corsario. Corsarios é o equivalente, un sinónimo de pirata, pois é capital pirata, e son piratas realmente todos os que fan que cada vez que pasamos e circulamos con o noso coche por aí nos metan a tallada que nos meten. Por eso, neste momento, e a xente que o sabe, que lle toca, cando lle toca subir o seu salario, apenas se lle move, os pensionistas que se lle cambiou a fórmula para calcular as pensións para que haxa que pagar menos que o IPC, etc., etc., claro, cando ves que o IPC sube apenas un 0% ou 1% e a subida que está prevista para xa agora, a principios de xaneiro, é o 4%, dis onde está. Había posibilidades, eu creo que había posibilidade de decidir como se fai nas outras autoestradas de rescate español, que había posibilidades tamén de invertir diñeiro nesta auténtica loucura. Non hai alternativa de circulación, como decía antes, non se pode circular dunha maneira normal para os tempos que corren entre Vigo e Ferrol, e nós que saímos da nosa autoestrada, da nosa autovía, e nos temos que ir a partir de Padrón, as dúas escollas que hai é ou meternos nunha auténtica rúa, que é unha vía urbana, ou meternos na autoestrada. Vayamos para Vigo, vayamos para Coruña, sabemos o que nos costa, non? Entón, a moción eu creo que é a caída, que representa a liña de continuidade de todo o que se ven facendo nestes anos, de reclamar, primeiro, que pase a mans galegas, segundo, igual non hai que tomar efectivamente a decisión de que se supriman as peaxes, pero desde logo unha peaxe había de ser máis reducida, porque neste momento todas esas peaxes o que están contribuindo é que a este capital americano, este capital corsario, esta empresa americana reciba beneficios. E a medida tomouse de ampliar os beneficios 30 anos máis, que é onde está a clave, ao meu entender, a chave do asunto, do agasallo que se lle fixo o capital privado dunha autoestrada básica e fundamental para o país como é a AP9, a autoestrada que manexamos todos, que irámolo ou non. Por lo tanto, eu creo que a moción sigue reclamando e incide nesa reclamación histórica que ten o nacionalismo e que ten incluso todo a xente que quere que esa autoestrada se convirta nunha vía, desde logo, fundamental para o país como é, e con unha peaxe moito máis doada. Eu creo que é a caída para seguir reclamando iso e poñer os puntos sobre os is do que está acontecendo tamén no Parlamento, que entendemos que non se está sendo contundente cunha reclamación e se está tendo un agravio comparativo. Sí que hai bonificacións moito máis grandes no resto do Estado. Si colles a León e Oviedo, creo que chaman Campo Amor, esa autoestrada, hai unhas peaxes a ida, hai unhas peaxes a volta. Si colles unha autoestrada vasca, hai uns beneficios nunha ida e nunha volta en horario laborable en cada un dos traxectos. Hai bonificacións en Madrid, hai bonificacións no outro lado, se rescatan autoestradas privadas en Madrid, e aquí a peaxe por kilómetro das máis caras do Estado. E, sobre todo, o que máis doe era que estaba a rematar este ano 2018, remataba a concesión. A partir dese momento poderíamos entrar a discutir se a peaxe máis alta ou menos alta, pero sería pública e sería galega e sería de capital público, pero alguén se encargou no seu momento para facer caixa, ou a saber, para que outros intereses tamén escuros, de ampliarlle 30 anos máis, para que a empresa disfrutaran de 30 anos máis de beneficio. E iso é o que doe. Cando tiñamos na man, cando tiñamos a un pasiño, cando estaba aí para ser a rebaixa. E para iso é fundamental. Se dirá, pois ás veces, por que interesa? Pois claro que a Rianxo nos interesa, como lle interesa a todo Barbanza, porque un produto que sai daqui, un estudante que sai daqui, unha persoa que ten que circular desde Rianxo, na máis sai en Padrón, xa a alternativa é entrar nunha autoestrada que é abusiva, que é unha suba indiscriminada. Por iso, eu creo que a moción incide sobre iso. É importante que se siga reclamando esa rebaixa sustancial e, sobre todo, iso, que se anule e que pase a mans de capital outra vez público, lonxe dese regalo que se lle fixo no seu momento hasta o ano 2048. Entón, pasamos a votar. Votos en contra, abstencións, votos a favor, aprobaríase.
Ben, pasamos agora ao apartado de rogos e preguntas. Xa digo, os rogos, as preguntas contestareinas cando se aprobe a acta e poida ter acceso á documentación toda. Entón, formulamos os novos. Rianxo en común. No pleno pasado presentamos unha moción sobre a prevención e defensa contra os incendios. Acordáramos de votala nesta, cal é o motivo de que non se incorporara na ata. Esa é a primeira pregunta. Si mal non recordo, fai 10 anos que o goberno de Pedro Piñeira asumía a rehabilitación e a mellora dos soportales que comprende entre a cafetería Castelao e a parada de obús. Aí fai uns meses houve uns desprendementos de pedras nunhas lousas que recubren o que é a columna. Nos gustaríamos saber se é segura a zona, se se pode transitar con seguridade e máis que medidas vai tomar o Concello. Hoxe é verdade que vamos cortos de rogos e preguntas. Mais nada, gracias. Partido Socialista. Nós queríamos, que creo que xa faláramos aquí, que na ponte que hai en Noaidos sobre o río Té había un carballo caído, viñeron a cortalo, romperon a baranda. Que se fixo a respecto desto? Sabemos que se están facendo novas redes de abastecemento de auga. Queríamos saber se aumentaron moitos usuarios, se a xente se conecta. E ora uns rogos. Na recta do Monte Grande a iluminación é deficitaria. A xente queixase de que teñen pasado percances con coches e din que pola mala iluminación. Había que mirar se poden cambiar as luminarias, sobre todo as dúas que están cerca do matadoiro de polos. E outro, que xa tamén dixemos varias veces, é limpar os regos polos que discurren as augas para que non se inunden os camiños, nin as casas, nin nada. En concreto, gustaríame referirme ao rego que recolle a auga que baixa da pista da Casa da República e pasa por diante da igrexa, que xa ten moito, aquilo xa casi campo. Entón, había que limpalo para que discurra ben a auga. Nada máis. Partido Popular. Gracias. Diante do Mercadona na calle está faltando últimamente bastante a luz. Rogamos que comuniquen a incidencia. Tamén rogamos que comuniquen a incidencia da luz do semáforo pequeno que hai no cruce de Taragoña, o que é chamado Muiños. Temos unha pregunta que o tema do anclaxe dos contenedores, que ora estes días con vento vimos que volvían a estar caídos todos. Seguimos traballando en eso, estamos traballando ou vamos a seguir en eso? Mais nada, moitas gracias. Ben. Perdón, quería ampliar o último rogo que fixo sobre máis que nada sobre os contenedores, porque vimos que fai pouco ampliaron a rede de contenedores os amarillos, non? Evidentemente puxeronse máis, pero non se meteron máis anclaxes nin nada polo estilo. Era solamente ampliar. Ben, a idea é continuar coas anclaxes, vanse facendo, estáse facendo esa ampliación das anclaxes. Tamén a idea é os que non estean incluídos ou non se estean realizalo cando sexa o concurso de concesión, da nova concesión, que sexa unha das posibles melloras. O adecentamento xa non, eu creo que anclaxe, máis algunha superficie diferente de formigonado, que estaría ben que formase parte da posibilidade das puntuacións adicionais de mellora da concesión. Limpeza e regos de augas, tomo nota dos que hai, tamén algún tamén histórico de concesión, de históricamente se ten solicitado augas, estáse realizando neste momento, como é o do Río do Pazo, que eu creo que bastante satisfactorio o traballo realizado por augas, e tamén o de boa parte da ponte do río Té, onde ainda continua a traballar a empresa Servitec a cargo de augas. Comentaremos o deste, ver que se pode facer alrededor dese lugar onde nos mencionan tamén. O da luz, en principio, é algo que tamén se está traballando. Cando concedan, espero que sexa pronto, cando poidamos encarar as medidas de sustitución das luminarias, hai uns estándares de iluminación que creo que mellorarán bastante o que é a iluminación en xeral das estradas, sobre todo das estradas principais, como a que menciona de Monte Grande.
Se ven, por contestar o que falábamos de rehabilitación da zona da cafetería Castelao, non é tanto na cafetería Castelao, o peligro máis ben donde caíron na outra, no Bar Celta, antigo Bar Celta, me parece que se chama aí, o de Orella, non quería dicilo eu tamén, quería... Sí, aí caeu o informe que ten o Concello é de que se ven o Concello no seu día, falo de hai anos, sí que aproveitou unha obra para facer un suministro de algún dos soportais. O soportal e a instalación forma parte da vivenda, é dicir que o que son as fachadas son obras que ten que realizar a veciñanza. Entón, non cabe que o Concello continue a perpetuidade, pois senón sería tamén un agravio comparativo, porque arranxamos ou nos facemos cargo do mantemento destas fachadas e non a do conxunto da cidadanía. Arreglamos a fachada a todo o mundo, pois estaría ben, pero non é así, todos sabemos que temos que facer. Por lo tanto, aínda que no caso concreto de algunhas vivendas se lle chegou ese material para facer algunha actuación, moitas outras foi con cargo xa a propia empresa. Aí conviven fachadas que arreglou o Concello con algunha fachada que non arreglou o Concello en desenvolvemento tamén dunha ordenanza que estaba aprobada para iso. O informe que teño, senón, pois tamén podémoslo corrixir desde os servizos de urbanismo, e de que o mantemento e a actuación, e así se lle foi requerido tamén a vivenda, ten que realizala a cada propietario. Entón, se suministrou pedra no seu día, foi pois unha sorte, ou porque había e que estaba unha empresa traballando que lle deu o material. De aí a que sexa hasta o infinito que o Concello se faga cargo do mantemento, non vai ser así. En todo caso, está requerido o veciño para que realice as actuacións correspondentes baixo unha ordenanza, pero non vai asumir o Concello. O dos soportais tamén convén sabelo. O soportal por así decirlo, non é un regalo, pero sí que é un beneficio que obteñen os veciños para poder construir pois 10-15 metros máis o que é o soportal sobre o soportal e sobre a vía pública. É dicir, o veciño cando fai un soportal ou cando hai unha norma que fai facer un soportal, permítelle ampliar pois 10-15 metros máis a súa vivenda, non? Entón, a cambio diso, evidentemente, pois adquire tamén uns compromisos. En esas zonas, se non houbera soportales, esas vivendas estarían cun cacho menos, terían que retranquear máis atrás para seguir a línea. Ao montar o soportal, permíteselle a facer aquí. Isto vale para aquí, tamén para a Martela, donde pasan casos tamén, o mesmo acontece ás veces con entrada a garaxes ou con a parte interior, é competencia de cada comunidade ou de cada edificio. Entón, como medida en principio, corresponde a cada edificio facerse cargo. E no caso concreto daqui, se lle fixo con... Foi un esquecemento, un erro, o tema do pleno pasado, efectivamente temos que abordar ese asunto, esperemos que se vote xa para a seguinte e con este recordatorio que nos fai que nos acordemos. Teremoslle nota do da luz do Mercadona, que efectivamente se apaga. Pediuse un presuposto tamén para unha das luces que ás veces fan contacto, en concreto da subida, pero con Mercadona e en xeral con toda esa urbanización pasa unha cousa parecida. A xente tende a pensar que o Concello, o dono de boa parte desa praza e da urbanización, e non é así. O Concello é únicamente propietario e, polo tanto, cando falo propietario, dono e obrigado ao mantemento, basicamente da superficie que vai entre a entrada e a salida do parking e a salida pola zona da Praza de Abastos. Esa é a parte que é do Concello. Entón é unha franxa que hai. A outra parte é privada de uso público. É dicir, que a xente pode circular por ali, a xente vai, camiña, nos podemos establecer onde se entra, onde se sai, pero realmente o propietario que debería estar facendo todas as obras de mantemento son as comunidades de propietarios. Vale, entón, todo o que poidamos facer por aí, colaborar, sí, porque tamén entendes que, pero bueno, é unha obra mal dimensionada, seguramente, un monstro,
que lle caeu tamén a comunidade, e eu entendo que haxa problemas, pero realmente, estrictamente, a parte pública desa instalación é o que acabo de mencionar. Unha franxa que iría por diante do bar Tofe, e polo outro lado, os dous accesos laterais á Praza de Abastos, e que seguindo esa liña recta remataría por onde sai o parking público e do outro lado. E ese é estrictamente a nosa cousa. Que poidamos colaborar, compartir actuacións, podemos intentar e ver de resolver bastantes problemas, pero en todo caso sempre vamos ter que facer conscientes deso que acontece, e tamén reclamando que a comunidade de propietarios pois tamén faga a súa intervención, porque bueno, non é noso, non? Entón miraríamos. E, bueno, se queda algo por contestar, xa miramos para o próximo pleno, e ora o público, se quere dirixirse facendo pregunta ou algún rogo. Non vamos a facer ninguna pregunta, ningún rogo. Vamos casi medio ano, vamos a cumplir ahora medio ano de peche, e por votos por unanimidade desexamos vos a toda a corporación que pasedes as felices festas e agora, non? Bueno, eu quero aproveitar tamén, e xa para despedir o pleno, pois tamén desexarvos a vos boas festas. A verdade é que sodes un público exemplar ao longo de todos estes meses, é dicir, salvo, digo porque ás veces vense outros plenos que son terribles e onde hai moitas discusións, e sempre hai altibaixos, sempre hai momentos un pouco máis de tensión, pero en xeral, para estar sufrindo o que estades sufrindo e aguantando o que estades aquí, pois tamén fostes un público tremendamente educado e respetuoso co conxunto da corporación, ou polo menos eu así o entendo. A volta de vacacións vai haber, espero, algunhas novidades, agardemos que vayan un pouco no sentido que todos queremos, que é disfrutar dos equipamentos que todos queremos. Entón, estáse traballando, estou seguro, ademais, que a corporación, tal como fixo no seu momento, e eu refírome a iso, porque é o acordo que temos un acordo unánime de apoio á reivindicación de centro de día para Rianxo, entón agardo que poidamos tamén cumplir esa parte. Hai propostas sobre a mesa, hai traballo que está por facer e cousas que hai positivas que eu creo que nos darán a que poidamos ter a volta de vacacións pois algún mes, un mes de traballo proveitoso para ir encamiñando algunha cousiña e que poida ser satisfactorio para todos. Vale? Así que moitas grazas. E felices festas e feliz entrada de ano. Gracias.